Nesta xornada de vento é aquí, en Selva Terra do Miño. Unha experiencia especial, recollida selectiva dun material de terceira. Desde aquí a Selva Terra, é Monzón, noutro lado, quieto e parado. É Super López! Non! Unha experiencia espectacular, unha ponte nas ondas. É Mortadelo e Filemón? Pois Ponte nas Ondas é unha ponte máxica que teñen os rapaces do condado para viaxar gratis a Portugal. Viajar gratis durante polo menos 3 anos. Xa levamos 3 anos viaxando gratis. E aparte, os rapaces aquí tiñan moi caro o teléfono para chamar a Portugal e así, pois, polas ondas van de gratis. A última sección da nosa ruta está presentada pola locutora Isabel. Pois aquí detrás desta maleta está unha persona que ten moito que ver con esta experiencia, Belarmino Valente, porque é o director, o responsable da emisora que dá paso a esta experiencia, non é así? Sim, é o director exatamente da estação que hoje está envolvida nestas jornadas cerca de 12 horas, desde as 9 da manhã às 9 da tarde. No entanto, é uma programação agradável e que segue os trâmites de qualquer programação normal. Tem notícias, tem passatempos, tem locução, tem apresentação de música, tem tudo. Quer dizer, a programação é praticamente igual a qualquer programação de uma estação emissora normal. Que temos para hoje? Radio Diversión. Chama, responde. E se atopas algo melhor, é que non estás na onda. Moi interesante, pero antes de seguir, imos ofrecer uns consellos comerciais. Imos a publicidade. Portanto, tanto professores como alunos estão maravilhados e adoram e gostam imenso disso. Gostaria até que todos os anos fizéssemos as mesmas coisas e até que fosse mais vezes por ano. Uma vez por ano é muito pouco. TNT, supoño, Xabarín. Premio, efectivamente, imos co doutor TNT. Adiante. Gracias, Xabarín. Hola a todos. Boas tardes a todos os telespectadores do Xabarín News, o informativo alternativo que estaba desagardando. Que hai de lobo en Galicia? Adiante. O inspector Tomé averigua algúns dos secretos dos ases da radio escolar para manterse sempre en plena forma. O doutor TNT percorre na súa reportaxe a historia de Doraemon, o gato do espacio. E agora, que hai de novo no mundo? Adiante, Xonxa! Efectivamente, xa estamos preparados aquí. O pé da unidade é rigoroso diferido. Que pasa no mundo? Vexámolo! O mundo das mascotas está revolucionado. Un recén chegado ameaza con quitarlle o posto a Barbie, Rei León, a colección completa dos dálmatas e todo o que se poñe por diante. E quen é o novo? Pois non, e desta vez non chega vestido de astronauta e con instruccións de salvar o planeta. De feito, non ten unha cara propia, senón varias. Tamagotchi, a mascota electrónica, é un artefacto feito para quitar os sonos máis pequenos. Literal, a nova mascota ten vida propia. Come, xoga, chora, medra e mesmo fai as súas necesidades. E os seus propietarios danlle de comer, xogan con el, límpano e trátano moi ben para que Tamagotchi non se mosquee. O seu desembarco no país tivo lugar xa hai unhas semanas e dende entón observanse estranos comportamentos infantís. Algo haberá que facer. Isto hai que investigalo. Non podemos deixar todo isto de lado. Non, non, non. E que pasa con Tamagotchi? Verémolo un destes días. Ata mañá, amigos. Unha vez máis, o pé da unidade falaulle Xonxa. Sempre para Xabarín News. E agora o doutor TNT. Ah, certo, Uxía, pero a conexión é co inspector Tomé. Adiante. Bos días, amigos e amigas ointes de Ponte nas Ondas 97. Fala vos Isabel do Colexio Público Altamira de Salceda para presentarvos a sección de Naraboas. Cumpleanos, Fatai! Que vos...
estamos ahora visitando a sección de vestiarios, donde todo equipo suplente. Suplente ou titular, non sabemos aínda, está agarrando o seu momento. Vos facedes algunha sección? Sí, a de lecturas. A de? Lecturas. A eso que comentou, por exemplo, Jezulín, que dice que lle gustaba moito o libro, porque se parecía a un... Pues un libro é algo moi grande, moi grande. Vamos, que lo que yo veo, no sé, é como un toro. Estamos vendo como se fan os típicos exercicios de prequentemento antes de estar en directo, aquí Víctor intentando practicar co micro. Practicando co micro, Víctor, practicando co micro. Vamos ver como se debe entrevistar unha persona maior de moita edade, 100 anos de idade. Jacobo, ahora como entrevistar unha persona un día que non podes co micro na man porque estás moi, moi, moi canso, que non desayunaches. Jacobo, que non podes desayunar, non podes nin comer, por favor, unha declaración. É a última vez, por favor. Aí a jarra, moi ben, Jacobo. Perfecto, gracias. Eu fago actualidade musical. O primeiro que fai, Sara, antes de empezar a desayunar mesmo. Exercicios de levantamento do micro. É a información da radio, a información que vos precisades. Hai na radio a información que vos gusta máis. Repite a pregunta. Bueno, que repita a cámara. Normalmente na radio, na nosa radio, que facemos cousas que nos gustan a nós. Casi sempre falamos sobre cousas que nos interesan a nós. E nas outras, pois, a veces falan de política, cousas que non... Non mola. Que se paguen tres tiros e feliz funeral. Que malvadas! Que va! Nos somos unhas antiñas guerrilleiras. Escoita. Que o que máis che reventa de a información convencional? Bueno, decir que gañamos o campeonato provincial de balonmán femenino é a noticia que máis me gustaría decir. Seguramente ninguén se fixou nesa noticia. Non. Noraboa, o grupo de balonmán do Colexio Altamira por gañar o campeonato galego de balonmán femenino. Bueno, é que vea este programa, non sei, como a un toro, non? Vamos, que ponte na onda lo resumiría en dos palabras. Impresionante. TNT, supoño, Xavarín. Premio, efectivamente, imos co doutor TNT. Adiante.